solo una observación también ahí en la última presentación. Puedes tener eso en la manga, así. Sí, sí. Es porque también en territorio de Portugal, Serra do Alvão, donde también tenemos las baronesas, lo que dicen los ganaderos, ahora hay una, como dice, una infestación de chestas, ¿no? Bueno, en Portugal, en Serra do Alvão, es mucho. Entonces, los ganaderos dicen eso exactamente, que eso está relacionado con la disminución de efectivo de las cabras. Que las cabras eran las que tradicionalmente en la montaña, en estos pueblos de Serra do Alvão, cerca de Vila Pouca da Guiar, era ese ganado que, inclusivamente, tengo unos ganaderos que dicen que a 50 años atrás se semeaba chestas, inclusive para ese propósito de hacer, para aquecer las casas, ¿no? Pero también para las cabras comer, para su dieta, ¿no? Estrume, sí. No, y para la dieta de las cabras, ¿no? Para comer también. Y que eso está, la expansión está de la siesta, que es muy difícil después de contener. Pasado 2 metros es muy difícil. Es eso, esa asociación con las cabras. Cabra bravía, la cabra, que es la raza autóctona ahí de esta sierra. Co abandono rural tamén, por exemplo, na aldea da miña mãe, ou como se fai aquí nas aldeas de Quiroga, as xestas utilízanse para arroxar o forno, para cocer o pan, pois co abandono rural tampouco hai esa demanda e ao final o bosque apoderase das zonas productivas. Bueno, eu creo que o que comentaba el de que antes que había cabras, que é evidente o papel dos pequenos rumiantes, o papel que xogaban antes. Por algo había rebaños mixtos de ovellas e cabras, non? Daquela non se podía facer transformacións, non había abono químico. Que se utilizaba? Pois o gado, que mellor aproveitaba os recursos do monte. E o que non comían as ovellas, pois comían nas cabras e viceversa. E, bueno, o monte estaba limpo. Entonces, bueno, ao mellor hai que mirar un pouco o que dicía el antes, o futuro está no pasado, mirar un pouco hacia atrás. Pero, bueno, non deixa de ter complicacións hoxe en día ter pequenos rumiantes no monte. Tamén o tema das queimas controladas que falamos agora, eso históricamente tamén se fixo para controlar o monte. Hai que diferenciar diferentes zonas de Galicia, diferentes tipos de explotación. Por exemplo, a zona da Coruña, onde tedes o centro, pois eso é moi productivo, é moito máis fácil de gestionar con maquinaria, o propio territorio xa che gestiona épocas de excedente para aproveitar en épocas que hai falta de comida, pero a gestión dunha ganadería de monte é moito máis complicada. E hoxe, con maquinaria, por exemplo, desbrozar unha hectárea de terreno costa diñeiro, no sentido da maquinaria. Hoxe un tractor de 160 cabalos, mira o que costa, unha desbrozadora de 2,40 metros, mira o que costa, o vasoi, mira o que costa. Entonces, gestionar, si non dependésemos das subvencións, gestionar todo ese territorio con maquinaria sería imposible. Eu creo que facendo de maneira natural, con todas as ferramentas que nos deixaron os nosos antepasados, é todo moito máis viable e máis fácil. E que hai zonas que non se presta para maquinaria tampouco, é imposible meter. E a parte no que eu incido moito é o valor das razas autóctonas, primeiro, porque durante siglos permanecen aí adaptadas ao territorio, pero tamén foron seleccionadas con triple actitud. A parte de aproveitar o que produce a naturaleza de forma natural, tamén con ese simple aproveitamento dan máis leite que cualquier outra raza, e o valor cárnico, que na selección traballo, leite e carne, tamén forma parte a parte cárnica. Entonces, é unha selección durante siglos dun produto de carne de máxima calidad. Todo incide. Por exemplo, eu poño moitas veces o exemplo
de onde creedes que ven o guayú, que ahora se comercializa como guayú, como un producto de máxima categoría gourmet? De onde pensades que ven a infiltración da raza guayú, que é o que lle dá tanto valor? Do pienso. Hoxe en día sí, pero un animal, un alimusil, por moito pienso que lle des, non consigue esa infiltración que ten unha raza autóctona ou simplemente a raza guayú. A raza guayú é unha raza japonesa de traballo que se utilizaba para sembrar campos de arroz, donde traballan en fango. O traballo queima moitas máis calorías que traballar en un terreno seco, e díronse de conta que unha parte dos animales que facían ese traballo morrían e outros sobrevivían ao cabo dunhos días de traballo. Foron facendo unha selección genética dos animales que sobrevivían e xustamente sobrevivían por acumulación de grasa. A día de hoxe pois hai un produto de alto nivel cárnico que, aparte deso, saben o vender bastante mellor que nós como vaqueros, que temos razas moito mellores ca guayú. Esa selección genética durante siglos é o que nos dá ahora unha carne de máxima calidade. Marcos, quería Sí, preguntar. Marcos. Bueno, nada, unha pregunta moi concreta e despois unha reflexión. Bueno, no século pasado, Castelao dixo que o día que a xente soubera o que vale unha vaca, Galicia sería redimida. Pois estamos vivindo unha época na que, como sabedes, as corrientes van en contra das vacas e da carne. É algo que está aí e que, o sea, temos que convivir con ele, non? Entón, intentando non atopar culpables, a ver que podedes decir acerca de por que o precio da carne das vacas galegas non acada os resultados axeitados, non? Esa é a pregunta concreta. E despois a reflexión, despois de escutar o maravilloso que todos decides, e de ver que estamos aquí, que somos xa xente de cara coñecida, que estamos convencidos de cal é a problemática, non? Pois que pensemos en que realmente o que temos que acadar é un equilibrio entre a terra e a xente. A terra é a mesma que a que tiveron os nosos antepasados. Eu son tatara neto, xustificado textualmente, de labregos e de labregas. Eu considero-me labrego, estaría orgulloso de que o meu fillo fora labrego, pero eso é totalmente insuficiente. Entón, ceñíndonos ao exemplo de Uxía, temos que pensar en que non se pode facer caer a responsabilidade. Pensei que, por exemplo, Uxía, dentro de 2 anos vai ser enxeñeira, pero dentro de 2 anos ainda vai saber manexar mellor o seu rebaño de animais. Entón, iso condensa unha serie de talento que é impresionante. Ese talento tivémoslo no pasado. De feito, neste século, Lourenzo Prieto, un investigador da USC, escribiu o libro Labregos con ciencia, na que intentou recuperar esa honra que a sociedade lle quitou aos labregos e as labregas do pasado cando sabían facer unha parede, sabían ser carpinteiros, sabían ser ferreiros, sabían criar unha familia, sabían criar vacas, cabalos, etc. Todo eso que estaba condensado en todas as casas de labranza galegas. E que encima se dicía que por eso eran atrasados, porque danse no campo e tal. A maior injusticia de todos os tempos. Oxe, os casos como os de Uxía abundan, pero son insuficientes. Ese talento, ese grandísimo talento que está subyacendo, hoxe, ademais con formación de excelencia nas nosas universidades públicas, é moi interesante. Pero temos que ser capaces entre todos e todas convencer aos pais e ás nais deses fillos que se teñen que enfrentar a ir á universidade e que non só pensen en estudar as carreiras de élite ou que parecen carreiras de élite como son medicina, arquitectura, etc. Hai carreiras como a enxeñería agrícola que é fundamental, porque podemos ter un gran sistema social, pero se non temos un gran sistema alimenticio, vamos fastidiados. Entón, eu invito-vos a que intentedes cultivar en positivo casos como os de Uxía. A formación é excelente. A terra temola aí, é a mellor do mundo, eso é indiscutible, pero a xente escasea, non quedamos ninguén. Miramos que estamos aquí, sempre nos vemos nos mesmos sitios.
Entón, bueno, acabada a reflexión, repito a pregunta. Por que a carne de terneira galega vos parece que non dá despuntado? Eso, Quen vai contestar? eso é un mundo. Eu tampouco estou de acordo neso, pero tamén é unha cuestión de facemos moi ben o proceso como gandeiros, temos moitas ferramentas, pero tamén nos falta un pouco profesionalizarnos a hora de salir da casa a vender o noso produto. Hai iniciativas de xente nova como unida xente nova con xente en todos os casos, creo, no de Uxía, no tema da carqueixa, que sí que están buscando, aparte de criar un bon produto, pois de buscar vías de comercialización e salir da casa a vender ese produto. E despois tamén hai que buscar, eu fíjome moito e defendo moito o norte de Portugal, porque vexo que saben conxugar toda a tradición, non fai falta explotacións inmensas de ganado para facelas rentables, as asociacións fixeron unha labor de divulgación, tamén fan a labor de comercialización, e despois que eu penso que teñen un produto exclusivo que lle costou poñelo en valor, pero ahora mesmo ten moita demanda. Entonces, hai que darlle unha volta a todo eso. Hoxe en día a carne vale diñeiro, e os terneros este ano valeron diñeiro, e bueno, por diferentes circunstancias, pero tamén hai que buscar a vía de comercialización e moita difusión dos produtos que temos. Eu agora dedícome a eso, empecé criando ganado como un hobby, un pouco por facerle honor á miña familia, pero hoxe teño a labor de divulgación e podo presumir, eso ábreme as portas dos millores locales, conozco os millores profesionais, e vou con orgullo falando deso e abre as portas en todos os sitios. Unha chuleta de boi hoxe na maioría dos restaurantes vale 150 euros o kilo, unha chuleta de vaca en cualquier restaurante vale 80 euros o kilo, entonces temos ferramentas a nivel individual para vender o noso produto. Quitámonos moitos intermediarios, podémonos quitar moitos intermediarios si sabemos poñer en valor e buscar as vías de comercialización do noso produto. E temos moita ventaxa respecto a cualquier outro territorio de España, que a marca Galicia que nos avala a todos. Antonio, digo eu, a pregunta que fixo Marcos, vosotros que estades na cooperativa, ou Isabel, están Isabel, tedes alguna resposta? Como resolver os vosotros? Bueno, xa o dixo Lucía na presentación, a cooperativa o que está ofrecendo é a oportunidade de que a xente pois coma a carne dos nosos xatos en Barcelona, en Madrid, onde sea. E o que estamos comercializando agora na cooperativa xa é un 60% da produción dos 200 gandeiros. E que precio tedes pros socios, máis ou menos, neste momento? Sabe? O precio medio, que non? Si, neste momento. Depende un pouco, pero 6,50. Un pouco das formas e da conformación dos becerros. Canto? 6,50 hasta 7. O liquidación dos últimos que se fixeron iban a 7 euros. Pero claro, todo... Sí, sí. Cando que hai 5 anos estábamos vendendo a 4,50, Cando eu empecé na cooperativa era... a 5. Bueno, hai un tema que hai que ter en conta, e le digo para todos. O previsto de cara ao futuro é de que os precios dos alimentos se disparen. O sea, hoxe queixámonos de que si a vivienda e tal e cual. Cuidado co tema do precio dos alimentos. Producir alimentos é unha das cuestións básicas do futuro. E eu faría unha pregunta ao Xía, moi simple. Tú que estás en cuarto, non? Terceiro. En terceiro.
E, bueno, na universidade, pois, a túa facultade, pois, organiza charlas e ten actividades, non, deste tipo. En algún momento falase destas cousas, así, a este nivel? No. A este nivel... Fala. Pois hai charlas, sí, hai actividades, pero así, pois tan informativo e tan concreto sobre isto, pois non. Porque por lo menos nos anos que levo estudando, sí que se patrocinan estas charlas na universidade para quen queira vir, pero tamén a maioría dos alumnos non lles interesa máis que as granxas de leite, sobre todo. Prácticamente todos son, pois tiran máis hacia ese tipo de gandeirías de extensivo, así que nos interese, hai moi pouca xente na clase, a verdad. A maquinaria, iso tamén... Eso interesa. O tractor... Bueno, pues se a maquinaria é un atractivo, agora non hai xente ninguna. O sea, a ver, pensar que na enxeñería agrícola, eso coñezo moi ben, non se está incorporando prácticamente xente. Este ano non se cortou 26 persoas, eso é nada, pero bueno, é moi parecido. En cambio, na facultade de veterinaria ten moitísimo éxito. Pero cuidado, non pensedes que é para atender vacas e animales grandes. A xente pensa nos gatos e nos cans e todas estas cousas. Entón, si no mundo do campo temos que pensar en que a xente lle gustan as máquinas ou a tecnoloxía, que non son todo máquinas, o sea, hai moitas cousas que son tecnoloxía. As aplicacións do móvil son atractivas para a xente moza. Pois temos que dar deso tamén. O sea, tampouco vamos crear un estigma en contra da maquinaria nin das grandes granxas, non? Que por outro lado foi un modelo que se expandiu tal vez demasiado, pero non deixa de ser unha opinión. Entón, bueno, a maquinaria que non sea unha trampa, sea unha oportunidade tamén. Yo quería solo... Si eu queria dicir algo, non me considero experto no tema de mercado e de comercialización respecto do que preguntaba Marcos antes. Ele falaba de por que a carne galega non se contaba. Claro, cando un gandeiro ten unha gandeiría pequena, que pode ser un complemento, unha produción pequena, pode artellar formas de colocala, pois en xente conocida, en xente próxima. Agora, cando alguén pretende vivir disso, chega a un nivel de produción determinado, hai que acceder ao mercado global. E cando accedes ao mercado global, é difícil que tú podes impoñer as normas. É dicir, se os becerros están pagando 6,50 €, como dicir Lucía, tú non podes chegar con 50 becerros cada ano e dicir, non, a mí pagámonos a 9 porque os meus becerros son moi bons. É dicir, hai que adaptar ao mercado. E claro, o mercado funciona, o mercado ao final que no marca son os consumidores. É dicir, se os becerros, pois non sei, de Cantabria, de Asturias, de calquer zona da península van a 6 €, os galegos non van ir a 9 €, aínda que señan a carne boa, pero o consumidor moitas veces merca por precio. Entón, claro, é difícil que a carne galega, aínda que tiña fama, porque a ten, a carneira gallega, a IXP supón, creo que máis do 50% da carne comercializada en España baixo a IXP, eu creo que é unha carne valorada, pero claro, ir en contra do mercado é moi complicado, e como digo, o consumidor moitas veces se referencia ao precio e é difícil poder despuntar, aínda que tienes un produto de calidad. É a miña impresión, aínda sendo moi desconocedor tamén do mercado a nivel global. Pero un dos grandes problemas que hai en contra de todo eso é o fraude. A marca Galicia en cualquier produto é a maior defraudada que hai no mercado. Eu agora dedícome a iso e vivo deso, de falar deso. É moi típico ir a cualquier sitio e ver un lomo de vaca que pon rubia gallega. Nin é rubia, nin é gallega, nin é española. É de Alemania, Polonia, Francia. Eu vou a un matadero ou a un ganadero a comprarle unha vaca que estou pagando entre 7,5 € e 10 € unha vaca que ao mellor non é nin rubia, pero é gallega, está criada con alimentación natural, de forma tradicional, e pago 10 € por a vaca, estou competindo con un lomo de Polonia que lle costa a industria 9 € e que venden a
a 15 ou a 12 ou a 10. Entonces, ese fraude é o que realmente lle fai daño a Galicia. Incluso nos propios mataderos de Galicia se sacrifican animales de outras comunidades que salen co sello dun matadero de Galicia se vende como ternera gallega. Entonces, hai moitas cousas por as que temos que luchar e a propia administración ten ferramentas suficientes como para comprobar ese fraude. E xa non falo de vaca e boi de Galicia ni nada deso, porque a mí pareceme marcas que tampouco entran dentro da miña lógica, sino a nivel general, cando un produto se vende con un nombre, poder comprobar que sea ese nombre. E por eso tamén hai que luchar. E ese fraude é o que fai baixar o precio dos produtos. Bueno, ahora, como vamos a... Yo solo muy rápido. Esa primera, en Life Maronesa en Portugal hacemos unas cosas también, acciones de comercialización. Entonces, tenemos aquí unas ideas que pueden ser interesantes para aumentar la procura. La primera es de hacer una relación, fichar una relación entre gandeiro y restaurante. Procurar un restaurante que esté abierto porque hay chefs de cocina que están abiertos a trabajar con los alimentos de temporada, ¿no? de época, ¿no? Y entonces también están dispuestos a trabajar con un gandero, esperar que ese gandero tenga sus animales prontos para acabamiento, ¿no? La segunda es que fichamos también fuimos al Porto, la ciudad del Porto, y hay algunas asociaciones ahora de consumidores urbanos que intentan establecer compras locales. No sé si existen, pero en el Porto existe. Entonces nosotros vienen nos visitar una explotación en Lamasdolo y ficharan y todas las martes, de 15 a 15 días o de mes a mes, conforme los animales que tenemos, vamos a Oporto llevar un cargamento de carne. Bueno, es lo que y la última cosa es acerca de los nuevos jóvenes en la ganadería. Yo soy positivo y veo que también en Portugal hay unos jóvenes que están haciendo un trabajo también de valor y también tenemos que estar disponibles a intentar otras proximidades de comunicación. No hablo de redes sociales. Yo no me encanta mucho este tipo de comunicación personalmente, pero tenemos en Life Maronesa un ganadero que empezó como ganadero y ahora está en el municipio. Es un vereador, no sé cómo, ¿vereador? Consejero. Entonces ya ahora es un consejero. Tenemos otro ganadero que habla directamente tiene es oído, escuchado por las instituciones públicas nacionales. Y tenemos una gandera también que cerca de Serra da Estrela, más de Roqueza, que nosotros en Life tenemos nuestras redes sociales, nuestro website, y tenemos un conjunto de seguidores, de visualizaciones. Esa gandera sola tiene 20.000, tiene un auditorio, publica vídeos de atrapar setas, por ejemplo, y tiene y cuando hicimos una reunión de zootecnia en Porto recientemente, una mesa redonda de comunicación, había un señor con una gravata que decía para comunicar necesitaba de 100.000 euros para hacer un comercial en la televisión. Y ella dice, yo tengo 100.000 visualizaciones con un vídeo y cero, me cuesta cero. Y entonces hay esas oportunidades que también tenemos que estar atentos, ¿no? Tenemos que estar atentos y traerlos cerca de nosotros. Alejandro. Eu quero preguntarle a Mario Meira como ve o futuro que lle ve as nosas razas autóctonas, refiérome a vender un becerro calderado, no máis tal, o mercado que lle ve, porque eu que vexo é que nos penalizan, que nos están penalizando bastante
El podeche contestar a esa pregunta porque vive día a día con ganaderos portugueses. Un ganadero portugués, cualquier raza autóctona, vende a 2 euros por encima do mercado de un ternero convencional. Eu, para min, é o futuro. Sempre o digo, o futuro está no pasado. Asisto a moitas feiras de alimentación. Estas 2 últimas semanas estuve en 2 feiras de Barcelona, unha enfocada ao tema de carniceiros e outra ao tema de hostelería. Cando vou a unha feira e vexo un stand de carne, o único que vexo é carne. Carne principalmente de Centro Europa ou carne que non ten ninguna historia nin identidade. Eu vexo o meu traballo na miña empresa hacia onde queremos ir, que por eso me contrataron para traballar. Cualquier profesional, tanto carniceiros como hosteleros, buscan a historia, que lle contes unha historia. Por exemplo, el fala dunha rapaza, eu non son portugués, e sei, unha rapaza que se chama María José Bonito. Exactamente. Ela conta a historia da súa explotación día a día, dos problemas, de como manejar vacas, que eso sería unha historia moi chula que contase a túa filla día a día de como empezou a explotación, de como manejar eso ganado. A xente busca esas historias e a través dunha explotación convencional que contas? Non contas nada, pois nós que as nosas razas, que aparte deso teñen un resultado, o que vos falei da raza Guayú, cualquera das nosas razas ten esa historia tamén e ten esa característica gastronómica que non teñen outras razas modernas. É cuestión de darlo a conocer, ten que haber unha fase de divulgación, o sea, do noso traballo, de todo o que facemos, de todo a labor ecológica, convivencia co lobo, todo eso a xente gustalle que lle contes, e a hora de un consumidor decidir o que quere escoller tamén de axuda. E aparte hai outras vías de comercialización. Por exemplo, tú, si unha cadena como Gadis, Eroski, cualquier gran superficie, si tú chegas a un acuerdo de comercialización, tanto, por ejemplo, da raza cachena, pensas que non teñen capacidade de consumo, se lle contas a historia, eles poden utilizar esa historia para vender o produto, pois hai que buscar o mercado por ese lado.